A ría de Muros e Noia acolleu esta fin de semana a última cita da tempada para o Real Club Náutico de Portosín, o trofeo Repsol de vela. Máis de 20 embarcacións foron as que disputaron as diferentes probas desta xornada. As temperaturas baixas non foron suficiente para parar aos deportistas, quenes puideron dar todo e máis nesta xornada de vela. Nos cruceros, o vencedor foi o Bacor, de Francisco Javier Villamil, quen se levou tamén o trofeo ao mellor no ranking anual. O Siradella e o Draco completaron o podio en segundo e terceiro posto. Na vela lixeira destacou Alejandro Ferrín, quen se fixo co primeiro posto na regata Gadis Memorial Alejandra Fernández, mentres que Pablo Rubio foi recoñecido como o mellor sub-11 na categoría Optimist. Ademais, as mellores regatistas femininas foron Sarela González e Elena Gómez, que tamén ocuparon os postos máis altos no podio. Este evento tamén premiou aos mellores en pesca deportiva, cun José Antonio Liñallo como vencedor e o equipo gañador no campeonato de Mus, onde as vencedoras foron María Dolores García e Ana García. Finalmente, o equipo da Cofradía de Portosín impúxose na proba de botes a remo, poñendo un broche final á tempada deportiva.